Imos dar comezo a terceira xornada das terceiras xornadas de patrimonio e contamos nesta ocasión bueno, con un home que ben que é coñecido no ámbito galaico máis alá do Suero, ¿no? Un home que é coñecido pola súa faceta bueno, de cantante, acordeonista, de músico en xeral. Coñecédelo seguramente polo grupos diplomáticos de Monte Alto que andivo entre na década dos 90, se non me equivoco, pois... Aí con Xavier en ruta. Aí con Xavier en ruta e dando caña, rock bravo, non? Ben, pero aparte disto é escritor, ten 5 libros publicados como son A tralla e a revoltada, Fumareo, O retorno dos homes mariños, Tres trebóns, Contos da Coruña. Pero ben, ele ainda máis é un home, digamos, de acción, traballou na radio, domina os medios, que máis dicir, bueno, todos o coñecemos. Simplemente dicir unha cousinha máis que un home como él só podía nacer o 25 de xullo. Deixemos con ele. Iso foi casualidade. Ben, pues, moitas gracias, Xurxo, por esta presentación. Claro, están animosas. En principio, saúde e o cielo. Pretendo nesta parolada, na nosa infancia, a esta hora víamos todos na tele a sesión de tarde, as grandes películas de aventuras. Ben, pues, propoñemos unha aventura que é unha viaxe por Galiza toda, pero por unha Galiza máis extensa, que abrangue todos os mares do mundo. Unha viaxe feita en clave de palabra e feita en clave de música. Comezo. Galiza é unha pedra chantada no Atlántico e un espacio mariño que abrangue todos os océanos. O mellor un mariñeiro non sabe, un mariñeiro de Berbés, en Vigo, ou do Muro na Coruña, non sabe onde queda o Río Torto, onde queda o Imbra. Pero todos sabemos onde queda Capetón. Capetón, se sabedes, se famoso despois polo Mundial, é o nome no galego do mar de Cape Town, cidade do Cabo, aí no fondo de África, porque é un lugar de traballo habitual. E todos saben onde queda Antuerpe. Antuerpe é o nome en galego do mar de Amberes, o grande porto do norte. E todos saben que, alá pola parte de Terranova, había unha tasquiña que pechou hai pouco e chamaban o rompecarallos, por motivos óbvios. En fin, unha visión planetaria. E unha dimensión do noso país da que se fala ben pouco, creo que hai que reivindicar. Comentaban, e isto foi un conto que non é conto, dos rapaces de Carral, un se chamabase Pallas, outro Ratú, xogaban xuntos ao Tute a partida en Carral, embarcáronse por diferentes motivos, en barcos de mercante, e en rutas distintas coincidiron no grande porto de Oriente de Lonxe, coincidiron en Hong Kong. Imaginadvos, emocionante, non? Entón, Pallas viu a Ratú e dixo, ¡eh, Ratú! E outro dixo, lle, boas tardes. Como de quen que vexen xa en Hong Kong, tampouco é tanta cousa. Ben, unha cita literaria. No mencer ergueremos áncoras rumbo a Amberes. Oi, o pan trigo fresco, as bellas tabernas latexantes de acordeón, as tendas estranas co seu dome de anteollos de cuncha. Mercareiche todas as pezas de alquimista que atope. Gostaríame que viñeses comigo a contemplar as cizgaias fragatas beilando na badía. Ben, é manaco da carta nómica do poeta Abelés Tarabancos ao Albano Lugrís, se sabe do seu grande pintor das cousas do mar, que deixou grande pegada na Coruña, tamén na banda de Malpica. Unha carta na que se cita ese porto de Amberes, Antuerpe, que era unha obsesión non xa para os mariñeiros de hoxe, senón era unha obsesión auténtica para os homens de xeración nos, que o reivindicaban constantemente. Por exemplo, mariñeiros de Amberes, de Cork e Rotterdam, o acordeón borracho fala inglés e alemán. É unha cita de Luís Amado Carballo, de 1927. Xa falaban nese ano do acordeón de Antuerpe, de Amberes. E máis aínda, a xeración nos nace simbólicamente co libro, ou ten unha apoteose simbólica co libro Arredor de Sí, de Otero Pedrán. Sabedes que nese libro o protagonista, Adrián Solobio, pois que encarna o propio Otero Pedrallo, marcha, o primeiro vai a Madrid, logo vai por Europa buscando a súa identidade e non é quen de atopada, anda como perdido.
Pois ben, o momento místico da conversión de Adrián, na que se recoñece como galego, na que recoñece que a súa identidade, a forma de entender o mundo, relacionarse cos demais, ten que ser dende aquí, dende Galiza, prodúcese no porto de Antuerpe, en Amberes. A cita do día seguinte. Na noite, agora, na noite antuerpiana, de Antuerpe, xa lle concedía un espírito magoado, dorido, sin cura. Voltaba máis triste que nunca, cando dun barco asolado na noite negra xurdiu un cantar. Santo Cristo de Fisterra, santo de barba dourada, dame vento para pasar a laxe de Touriñana. Dende a unha proa invisible respondía unha voz de vello, descendente a todos os alcois dos portos. Lanchiña que vas en vela, levas brusas e refraixos para a miña Manuela, como nas cousas de Castelao. Como nas cousas de Castelao, mirade, esa Galiza do mar, Luís Amado Carballo falaba de acordeón de Antuerpe, Otero Pedrallo falaba de Antuerpe, da lanchiña que vas en vela, e citaba as cousas de Castelao, porque Castelao ten ese conto, en cousas que supoño que lembrades todos e todas, na que fala, principia dicendo así, unha rúa nun porto lunxano do norte, e fala dun mariñeiro que fala inglés e outro mariñeiro que fala francés, que tropezan e van xuntos unha taberna, e que quizá bébedos poderán entenderse e ser amigos para sempre. E de súbito, o mariñeiro que fala francés bota unha cantarela e di: Lanchiña que vas en vela, lanchiña que vas en vela, levas panos e refaixos para miña Manuela. E daquela, outro mariñeiro que falaba inglés dille: Hey! Lanchiña que vas en vela, lanchiña que vas en vela. E de repente abrazanse, recoñécense como galegos, marchan e remata o conto de Castelao. O taberneiro, gordo como un flamengo de caste, veu sair aos dous mariñeiros da taberna e pola súa faciana vermella escorregaron as bágoas. E despois dixo para si nun laído saudoso: Lanchiña que vas en vela. O taberneiro tamén era galego. Pois xa, para a xeración nos, xa nos anos 20, nos anos 30, xa se reivindicaba esa condición planetaria de Galiza do mar. Mirade que nos romperon a cabeza con esa historia de que había que superar a literatura galega o ruralismo. Xa que era o ruralismo, se xa os pais da literatura galega xa estaban viaxando polos océanos todos. E máis, cando cada un dos seus veciños da aldea máis pequechiña podeche contar unha historia de que aquel lugar do planeta. Con a respecto desta canción, esta historia de Castelao, un veciño voso, porque agora vive ainda hai pouco, aí en Pastoriza, chamase José Iglesias. Este é un rapaz de Cee, é capitán de pesca, e unha vez contoume que Gran Sol sufriu un apresamento, levaba a malla máis pequena do permitido. E foron ao porto de Galway, en Irlanda. E ali, no barco do lado, achegouse un rapaz, así moi rubiño e tal, e preguntoulle, where are you from, de que parte és, do noroeste de España, así da Coruña, xo. Fálame en galego, que son o fío do churrero de Muxía. Todas estas historias estánse repetindo. Temos que reivindicar as condicións cosmopolita, máis aquí, baixo ver o Monte da Estrela, aos pés do Monte Icaño, polos camiños do mar. Hai unha cita, unha que preguntaron a Stefan Morling. Stefan Morling é un erudito sueco que veu a Galiza estudar as ornas nos anos 60, foi a de Ons, tanto estudou as ornas que casou cunha rapaza de Ons, e vive en Marín. E unha que preguntaron, pero vostede, como é que veu vivir aquí a Galiza a fin do mundo? E dixo, un momentinho, Galiza non é unha fin do mundo, Galiza é o centro do mar. Eso é importante. Ou como dicía o Manolo Gris, non coñece Galiza quen só coñece Galiza. Ventos do norte, do sul, do leste, do oeste, decidme vos quen é Galiza ou que é Galiza. Esa outra última cita para principiar a viaxe, a cita de Lorenzo Varela, quen queira ser dono desta terra, que veña navegando os nosos portos. En fin, esta pedra chantada no mar que abranque todos os océanos e que nos dá unha visión, un verdadeiro cosmopolitismo. Vea que nos dá na cabeza tamén cosas ser cosmopolitas. É cosa da mestizaxe, un momentinho. Cosmopolitas, mestizos, mestizas, nós. Todos temos un avó, unha avoa que estuvo pola parte de Cuba, ou temos un familiar na parte de Buenos Aires, ou temos un familiar que andou por Alemania, e se tes a sorte de que se xa mariñeiro que recorreu os mares todos. E que nos dá unha visión do mundo, non a visión do mundo que che dá o ensino, que é que nos explicaxe toda a historia sem falar do reino suevo, ou a visión que che dá a CNN, senón a visión do mundo cos ollos humildes, do paisano de ti a ti, mirándoche os ollos. Ben, pois para principiar esta viaxe temos que perder o medo.
Porque sabedes que os mariñeiros teñen que perder o medo, teñen que ser homens sen medo. O xastre ten que ser un home cuidadoso, o mariñeiro non, ten que ser valente. Que é unha forma de enmascarar os riscos laborais. Esa cuestión, claro, ese é o tema. Esa literatura do tributo ao mar, non sei que non, a xente moría nos barcos porque as condicións eran lamentables. Hai un monte en Vigo, eu digo que a Coruña e Vigo son a mesma cidade. Xa sei que soa moi provocador, pero é certo, a base de trapalladas de partidos de fútbol, que son moi divertidas, que son cousas superficiais, finalmente a Coruña e Vigo realmente son o mesmo. Son dous pontóns, son dous puntos de atraque do Océano Atlántico. Naceron do mar e na mar teñen que ter o seu futuro. Non vos parece un pouco extraño que a relación entre os dous hinterlands máis importantes deste país se xa protagonizada por 4 rapaces que tomaron 4 galetes un día de fútbol? Se hai moito interese que nos levemos mal. O día en que eses dous portos se coordinen, ao mellor empezar a cambiar a historia deste país. Pero bueno, esa é outra cuestión. Pois ben, no Monte Alba, en Vigo, na área de Vigo, hai unha pequena capela e faise un ritual para perder o medo. Chegas ali, eu fun este ano, foi moi interesante, no propio concello de Vigo. Vigo é un universo tan variado. Ali no alto de todo é unha vista brutal, maravillosa de toda a ría, do Morrazo, de feito, ese monte, como Monte da Estrela, servía de marca para os mariñeiros do Morrazo, e chegas ali, este por de xeonllos, entonces collenche a estatua do San Bartolomeu, e danche tres croques na cabeza. San Bartolomeu, leva o meu medo e queda co meu. San Bartolomeu, leva o meu medo e que quede co teu, esa é a cuestión. Cando fun, foi bastante tenso, porque, claro, puse-me de xeonllos, a señora que collo tal, dixo-me, cambia de posición, pois, como estés aí, desfajo-te a cabeza. Cambia de posición, recibí os tres croques, por tanto, perdí o medo. O caso, que logo que quedar tres voltas a capela, como xa un poquinho tarde, como fun xantar, non sei que pasou. Ben, pois, xa, perdemos o medo, claro, non sei se perdí o medo, sí ou non. Pero outro santuario do mar, para perder o medo, ou para... falamos evidentemente do Monte Alba, falamos evidentemente dos milagres de Callón, o da Barca de Muxía e da Virxe da Pastoriza. Hai un... supoño que se falaste algo disto. No traballo de Fragua sobre as romerías tradicionais, agora, pois claro, sobe a xente por Meicende arriba, como cambiou o conto, aqueles versos de Pondal, Venturoso, Meicende, doce garrida, nato doce pendente, agora pois todos son coches. Pero decía a Fraguas que nos anos 20, na navegación a vela, era habitual ver ofrecidos a Virxe da Pastoriza que levaban ao lombo os paus e as velas esfarrapadas depois dun mal lance no mar. Unha imaxe do noso presente, o noso pasado tan próxima que temos que reivindicar para soñar con eses camiños dos océanos todos. Vale, pois imos empezar o principio da ruta do acordeón de Antuérpia. Por exemplo, polo Océano Índico. Un mar dos galegos, claramente. Sí, en Burela, no norte do país, pois é un porto importantísimo pola pesca do bonito. Os de Baiona van ao atún cimarrón, un pouco máis longe, como sabedes, ao Océano Índico, a Seychelles, a Madagascar, un océano agora tristemente famoso polo sopresamento, polo secuestro. Eu coñecín o capitán Ricardo Blache, o capitán do Alacrana, nas festas de Baiona, e decíame este home, non, eu xa teño vivido de todo ali no Océano Índico. Xa, te vivi un tsunami. Xa me queda que me secuestren. E dei un pouco secuestrado. Pero recordo, por exemplo, esa visión do mundo cos ollos humildes. Había un rapaz, Álvaro, cociñeiro, que decíame que Seychelles era moi turístico. Pero Madagascar, Ansiranarana, Seychelles é moi turístico, pero en Madagascar hai outra alegría. Eso penso que é unha moi boa forma de describir a realidade. Ben, pois, do Océano Índico, tamén, absolutamente, vencellados cos galegos, sabedes que a primeira carreira a India, a primeira ruta a India de Portugal, fixo Vasco da Gama, o que chegou a India. Despois foi Cabral. E o terceiro foi un galego, Xoán da Nova. Esas cousas non se contan, de Maceda. Sí, señor, que se de terra adentro, que se viu o rei de Portugal, fixo a terceira carreira a India. E tanto é a súa importancia que hai unha illa na cala de Mozambique que se chama Illa de Xoán da Nova, este é documentada, e se vos fixades, por favor, depois ides ao Atlas e mirades como se cunha lupa pequeniña ou cunha lupa grande, ao norte de Madagascar hai dúas illas que levan o nome de A Galega, todo xunto.
A galega. Tamén pasamos por ali. Miradevos, mirade que é un detalle curioso. Pois ben.